incremento nese exercicio 2010 de máis de 1.300 millóns de euros da débeda pública. Non soa. Alcanzando por aquel entón xa a débeda pública do goberno da austeridade os 5.220 millóns de euros. Pois xa a débeda supera xa os 9.000 millóns de euros. O informe será constata tamén que os compromisos futuros acadados pola débeda eran xa nese ano 2010 de 10.500 millóns de euros. Hoxe seguro moito maiores. Débedas que terán que pagar os nosos netos nos vindeiros 40 anos. Nese exercicio 2010, o goberno galego adicou para a amortización da débeda máis de 500 millóns de euros. Neste ano 2014 xa se contempla máis de 2.000 millóns para o pago da débeda. O informe da Conta Xeral constata que no 2010 Galicia contou con 11.300 millóns de euros de orzamento e neste exercicio 2014 8.300. A conclusión, a luz do informe do Consello de Contas, son claras e evidentes. 3.000 millóns de euros de recorte orzamentario máis 5.000 millóns de euros de incremento da débeda unido ao desmantelamento progresivo dos servicios públicos e sociais. O resultado, quebra económica e quebra social de Galicia. O fracaso dun modelo delirante no que se incrementa a débeda para cometer medidas de recorte. Débeda para pagar débeda. Medidas, en definitiva, procíclicas, nun contexto de crise onde necesario é incrementar a protección social, realizar investimentos productivos, apostar pola investigación, realizar políticas de emprego, facilitar o crédito ás empresas, poñer, en definitiva, a débeda ao servicio das persoas e non as persoas ao servicio da débeda. Desde entón, ata agora, non mellorou ningún dos indicadores económicos de Galicia. Ningún. E por iso, non podemos aprobar a Conta Xeral e non podemos aprobar o dictamen. E sobre as propostas de resolución, que podemos decir? O traballo en ponencia foi bastante desolado. Estéril, diría. Non nos engañemos. Das 20 propostas de resolución presentadas por todos os grupos da oposición, se rexeitaron 15 en total. Se transaccionaron 3 e se aceptou unha, subsumíndose outra. Propostas de resolución que, no caso de Alternativa Galega de Esquerra, ían na liña xeral de que o goberno asuma as propias recomendacións do Consello de Contas e que raramente son asumidas, e tamén na liña de aproximar os informes e as contas ao exercicio en curso. Non en vano hoxe estamos a falar de contas do ano 2010. O máis grave, neste sentido, non é xa que o goberno non colabore coa propia institución fiscalizadora, senón que, ademais, non ten o máis mínima voluntade de asumir as propias recomendacións que se lle propoñen desde a propia oposición. Si facemos caso do que no propio informe se describe, a situación é tremenda. Na página 9 se dice: se omite información detallada sobre operacións de gasto realizadas a través de habilitacións de pagamento. Página 11 se dice: uso excesivo do programa 621 e provistos en función de funcións non clasificadas. Página 18, a intervención xeral non achegou información sobre as desviacións de financiamento acumuladas. Página 82. A memoria segue presentando unha información desestructurada e insuficiente. Página 80. Se constata a existencia dun gasto desprazado do exercicio 2010 ao 2011. Página 92. Obrigas de pagamento pendentes acumuladas ou sergas que chegan aos 999 millóns de euros. E remata dicindo que permanecen vixentes as recomendacións anteriores efectuadas polo Consello de Contas que, ata o momento, seguen pendentes de ser consideradas pola Administración. Este é o resultado e o resumen do propio informe. Polo tanto, o que temos que decir é que xa no seu inicio, no inicio desta asignatura, o goberno non lle saían as contas e neste momento lle saen moito menos. Nada máis e moitas gracias.